Como xa sabedes, o Escaparate aposta sempre polas entrevistas e hoxe temos a Fabián Gómez. Que tal, Fabián? Hola, que tal? Moi ben. Benvido, Fabián Gómez, ¿no? Un placer que estés aquí hoxe con nós. Eres alumno da Universidade de Vigo, ¿no? Sí, estudio cuarto de Comunicación Audiovisual. De Comunicación Audiovisual e produtor deste proxecto chamado La Entrega, ¿no? Efectivamente. Que o casting foi o pasado fin de semana, o sábado, sí, ¿non? No Pazo da Cultura. No Pazo da Cultura de Pontevedra e reuniu a máis de 50 persoas. Te esperabas que a idea funcionase tan ben xa desde un primeiro momento? A verdade é que non. No primeiro momento, como surxiu como unha especie de proxecto de clase simplemente, non me esperaba que chegásemos a facer desto unha especie de programa piloto que fose destinado para a televisión. Entón, bueno, o equipo colaborou bastante ben, empezamos a, sobre todo, a difundir, a movelo pola facultade. Moitos carteles, verdad? Sí. Antes de nada, quero dicir que pena que fose un sábado, porque se fose a lo mellor outro día, pois a xente da universidade podería estar e tal. Pero bueno, viñeron moitas personas da universidade, sobre todo de publicidade, moitísima xente. Pero se hubese sido xoves, mellor, estaríamos nós. Sí. Claro, home, como bueno, non? Ahora temos ahora mismo aberto ademais un plazo para que a xente mande un vídeo por se quere apuntar todavía. Pues, pero bueno, eu quero facer que antes de nada podes facernos como un pequeno resumo un pouco do que é a entrega para todos os escaparatistas que non coñecen así o formato, este novo formato de reality. Sí, claro. Pues a ver, La Entrega é un reality show de investigación con un toque policial, un pouco diferente ao que estamos acostumbrados a ver ou a pensar cando nos din un reality show, e é igual así un estilo máis parecido a La Huida que está ahora, que estivo en Movistar, e consiste, bueno, son dous equipos formados cada un por dúas persoas, uns teñen que entregar uns paquetes, o sea, moverse pola cidade unha especie de gincana, por decirlo de alguna forma, buscando uns paquetes e escondéndose da xente, e outros teñen que facer unha investigación sobre estes dous, para o cal tamén necesitamos a colaboración dos ciudadanos e demais. Que interesante. Que moi interesante, é como que toda a idea está moi ben pensada, non hai ningún, sabes, fora de lugar ou Bueno, hai pequenos detalliños, pero vanse bueno, pero eso non se conta. Claro, como xurdiu esta idea de dous bandos, os desertores, os stalkers, non? Sí. Que compiten por un misterioso paquete. Como xurdiu isto? A idea, obviamente, é do director, que é o creador da idea, que é de Alexandre, que desgraciadamente non pudo estar aquí porque era o que tiña que estar, pero bueno, non pasa nada, un saúdo a Alexandre. El ten moita creatividade, encanta o mundo da televisión, tivo ideas moi boas, comentámolas así coa profesora tal, e concretamente tiña dúas ideas, pero esta era igual a máis complicada, e platexamos a profesora, e bueno, ela veu como unha oportunidade tamén para arriscarnos e facer un produto diferente. Que a mí parece totalmente diferente, non sei, como que crea moitísima expectativa, non sabes o que é realmente ata que, non sei, pareceme bastante interesante. Sí, quere sobre todo de dirección, queren manter o misterio, claro, porque é verdade que nesta facultade había carteles que ponían: queres desaparecer durante 48 horas, e ti como que te descolocaban, ¿sí o no? Era eso que querías conseguir? Sí, porque realmente os dous, o sea, unha paxa de concursantes van a desaparecer dos medios, das redes sociais, vamos a ter completamente desconectados, teñen que de WhatsApp, Instagram, de todos lados. Vamos a quitar os teléfonos e a ver o que son capaces de facer. E non van a ter onde dormir, teñen que buscarse completamente. Que heavy, pero o premio será gordo, non? Vamos a deixar aí, non hai. Tedes pensado facer, o sea, a entrega en máis cidades ou solamente en Pontevedra? De momento que temos pensado é facer este programa como programa piloto e mandalo ás produtoras de televisión. A profesora tennos aí tamén un contacto que igual que ben, e a raíz de eso que se surxe algo. Oxalá. E cando podemos ver o resultado deste proxecto? Pois a ver, definitivo igual en xaneiro. Hai unhas persoas da facultade que fixamos como unha especie de xogo que puxamos polos diferentes ordenadores uns tesouros, o sea, un baúl dorado, e a xente que o encontrase tiña un premio, e o premio era, bueno, ser a primeira persoa en poder ver o resultado. Entón eu creo que definitivo estará como en xaneiro, e despois non sei cando se lle poderá enseñar a todo o mundo, porque como a xente tamén está coa expectativa e todo. Pero que será mediante YouTube ou calquera, o sea, que plataforma será? En principio vais a subir a rede. A rede.
unha vez que nos confirmen que o podemos subir, porque non sei se poderemos subir polo tema de enviálo como programa piloto. Claro, para saber se pode pero ser. se non creo que aquí na universidade, se todo vai ben, poderíase facer tamén ensinalo. Existe algunha inspiración como o de A Huida ou algo así para unha película, unha serie ou algo en función... Como? O sea, se existe algunha inspiración para crear a entrega, como o reality A Huida que dixestes ti de Movistar. Sí, bueno... como unha serie, película ou algo. Creo que se basou bastante no de La Huida, porque foi un reality que estivo... Cando foi? No 2017, creo. Que Ni idea, non o coñezo, Eu tampouco, a verdade. Non sei se foi 2016 ou 2017, que o botaron en Movistar e a él gustoulle moito, e tamén era unha idea bastante rompedora que estamos acostumbrados. Entón, por aí foi un pouquiño, pero bueno, non é nin igual, nin... vai con un pouco por ese estilo. Claro. Pero... Vale, e xa para finalizar, como vemos que che gustan, bueno, os gustan, non? O formato dos reality shows, vamos a xogar a que preferirías, pois, de reality shows. Con Fabián Gómez. Claro, con Fabián Gómez, vale. Empezas ti, Cris. Non, ti. Vale, que preferirías? Participar en Gran Hermano ou en Supervivientes? Apunteime a varias edicións de Que dis? Que dis? En serio? Entón a resposta xa está... Xa está clarísima. O sea, eres un verdadero fan de Gran Hermano. Sí, o meu TFG vai sobre Gran Hermano. Pero, chulo. O sea, desde o lado que che gusta o formato e todo isto, non? Sí. Que guai. Estás seguindo, bueno, isto é unha pregunta un pouco Sí, pregunta. El Gran Hermano VIP agora. Sí. Sí. E gañador, o sea, a verdade non teño moito tempo para velo por todo este lío, pero sí, o estou vendo. Claro. Sigo aí todos os jueves e gañadora Miriam. Eu tamén penso igual. Eu tamén. Está claro. Quería saber. É broma. Bueno, a ver, outro. Participar con Ilenia en Gandía Shore ou en Gran Hermano VIP xunto a Belén Esteban? Pois non soporto moito ningunha, pero mellor no Gran Hermano VIP con Belén Esteban. Pois Gandía Shore tamén mola. Hombre, Gandía Shore te vas de festa todo o día. Pero Ilenia... Bueno, solo de aguantala. Demasiado. Vale, eres máis de Mercedes Milá ou de Jorge Javier Vázquez? Hombre, de Mercedes Milá. Hombre, de Gran Hermano toda a vida. De Gran Hermano, ¿de qué vamos a ser? ¿De qué vamos a ser? Claro. ¿Qué tal Keeping Up with the Kardashians? Las Kardashians? Sí, tamén ben. Non, unhas máis. Bueno. Non me causan moito furor. E conste que a entrega é algo bastante diferente. Completamente. Sí, concepto reality que Gran Hermano, Supervivientes ou que sexa, pero non sei, como un reality así. Non sei, me gusta a idea. E dentro dos realities, cal é o teu favorito? Gran Hermano? Para que? Para ver? Para participar? Non sei, do tempo que levas vindo realities. Sí, poderíamos, bueno, a ver, como reality show de convivencia, pues sí, igual Gran Hermano, pero gustábame moito, por ejemplo, alá polo 2006, Supermodelo. Ai, sí, con Amparo, que caeu na piscina. Con Amparo, que caeu na piscina. Caeu na piscina, Amparo, esa tío. Misma, boísimo ese vídeo. Por aí me gustaban os talent shows, pero sí, que igual tampouco que non sean tamén de cantar, porque hai moitísimos de eu son de Fama Bailar. Hombre, e agora coa volta que tivo tamén en Movistar, que é así como diferente. Diferente, sí, eu estaba pensando como que intentaron renovar o formato, ¿no? Efectivamente, aparte Movistar renovou a parte de Fama, o sea, con La Huida, ahora está facendo El Puente, fai unha serie de realities moi diferentes. Moi chulos e distintos. A min gusta, sí. Pois a ver se conseguides que firmen por vos. Mira, xa iba a decir que por aí un pouco por onde vai o de la entrega e igual. A ver se alguén, algún directivo de Movistar está escoitando. Xente de Movistar, que aquí está Fabián, Alexandre tamén, que sepades que están encantados de colaborar. Reis Caparate, se queredes algunha colaboración collab aquí, pois tamén a podes ter, Paramos co spam. Sí. Bueno, pois moitísimas grazas de estar aquí con nos hoxe, Fabián. A vos. A ti, por invitarme. Ata logo. Ata logo. Chao.